A frota galega debate o período de veda para o polvo. Na campaña actual extraeronse 1,7 millóns de quilos, 1 millón máis que o ano anterior. A frota galega está traballando e estudando a situación actual do polvo para tomar unha das decisións máis importantes para o bo desenrol da campaña do cefalópodo. Así, nos últimos días, desde as confrarías están levando a cabo diferentes reunións para elixir datas para dar inicio á veda para que poida crecer e reproducirse dunha forma máis correcta. Bueno, juntámonos a Federación xa a semana pasada ca Consellería. A verdade é que estamos aí entre a provincia da Coruña pideu 2 meses, era o que tiñamos acordado 2 meses, pero bueno, a parte de Lugo tiña 1 mes e medio, e a parte de Pontevedra tamén tiñan a reunión esta semana pasada. Timos para o día de hoxe tiñamos a reunión, pero acaban de desconvocar para quedar para mañán á mesma hora, non? A reunión. Entón, mañán martes saberemos a decisión que vai tomar a Consellería. O patrón maior asegura que é un estudo complicado, xa que non saben aínda se arrancala en febreiro, marzo ou abril. Bueno, pois nós queremos que foron favorables para o tema do sobe. O pulpo o que máis está afectando nestes momentos é o que se diga o cambio climático, as temperaturas de agua, que sí que se están vendo que en outras partes o pulpo de fora non está atracando a terra, agora empezou a atracar un pouquinho máis, pero estamos vendo, por exemplo, como na parte de Francia, que si hai cantidad de pulpo, que incluso teñen un problema co pulpo, porque lle está comendo toda a clase de peixe que lle mallan os aparellos e así, non? Entonces vemos que iso é unha cousa que nós non podemos, que a veces intentamos non masificalo moito e non castigalo moito, pero vemos que non ven por aí o tema. O certo é que logo dunha campaña anterior cuns números para olvidar, desde xullo de 2021 ata agora levan 1 millón de kilos máis vendidos. A situación do pulpo na comarca este ano levábamos hasta a semana pasada, levábamos 1 millón máis de kilos extraídos que o ano anterior. O ano pasado levábamos 770.000 kilos e este ano levábamos 1.770.000 kilos hasta a fecha de hoxe, antes do cierre, non? Sí, bueno, falando cos barcos, vese que algún pulpo ahora mismo apareceu algún pulpo máis, algo están pescando. Non como hai en 2 meses que se fallara de vez, pero bueno, algún pulpo máis que o ano pasado, xa che digo, levábamos 1 millón máis de kilos, non, que o ano pasado. Este incremento na captura débese en parte ás boas condicións naturais que se están a dar este ano, algo que repercute directamente no cefalópodo. É un estudio que habría que facer moi exhaustivo porque non somos capaces de coincidir, non? Estamos vendo que o pulpo non somos capaces de estudiarlo ben porque desova nunhas temporadas que para nós non é lógico que desove, outras veces pois intentamos coidar máis o que é cando se fai o desove, se é o tema da cría, non sabemos se coidar a nai, se coidar a cría, está cambiando. Con isto do cambio climático estamos levando uns cambios, non sabemos se vedar máis ben en marzo, se vedar en abril, se vedar en febrero. Te digo, estamos aí para ver se somos capaces de chegar a un acordo en que fecha teríamos que vedar. O patrón maior sinala que é unha moi boa noticia recuperar a captura do polvo, tanto a nivel económico como social. Sí, a boa noticia, xa te digo, a verdad que para as cofradías, para as lonjas e para os mariñeiros, non, pois é unha satisfacción porque, bueno, vese que estos van aumentando os teus recursos económicos, é que a verdade que o ano pasado pasouse moi mal, non? Pasouse moi mal non solamente o sector do pulpo, sino que outros sectores, porque ao non haber pulpo tuveste que cambiar para outras artes e estuvestes non favorecendo moito ás outras artes. No día de mañá as confrarías reuniránse coa Consellería do Mar para debater a duración da veda que é necesario acordar canto antes.